Galicia queimada e non pasa nada. Non aprendemos de Ourense do ano pasado, non. Primeiro día de calor do ano en Galicia. Ala, xa está. Despois ten que vir un tipo que fai o gilipollas en internet, como a mí, a enseñar isto. Enseñade, hostia. Subide cun coche, me cago en Dios. Que mañana está olvidado isto. Mañana isto non lle importa a nadie, hostia. O puto Monte Medo, un dos montes que máis me gusta subir na bici. Mirade, está todo queimado. Fai unhas horas isto era o inferno. Dame moitísima rabia. O vídeo doxe non é de humor. O vídeo doxe é de que me cago en Dios. E o peor é que non vai haber responsables. Estou seguro de que non vai pasar nada. Isto non pode quedar así, mirade, joder. Está todo queimado, tío. Quero que o vexades ben, para que despois digades que non pasou nada. Que non pasa nada. En Galicia, os do monte, non pasa nada, non. Isto todo era verde, hostia. Estou baixando con rabia, a ver se non me mato. Este monte era moi bonito, tío. Despois queda moi bonito colgarse unha medalla nas noticias, salindo con corbata ou gafas de sol, como si o fixeran moi ben porque non chegou o lume ás casas. Colgadevos medallas cando teñades o monte limpio para que non pasen estas cousas. Aí é cando vostedes que colgar medallas. E de tomar polo cu. Vos deixar unha imagen do que pasou. Isto non se pode permitir, isto ten que haber responsables. E non me refiero aos responsables de quen o queimen, esos son os auténticos fillos de puta. Refiero-me aos responsables de que o monte este limpio todo o puto ano para que isto non pase. Todo o monte queimado. E se por algo estou aquí é por ser como son e por decir o que penso, eso non vai cambiar na puta vida. Todo isto arde, combustible, toxos, eucaliptos polo medio. Limpiade toda esta puta merda calada puta boca. Como encontre alguén unha vez queimando no monte, o próximo vídeo fareino desde a cárcel de Teixeiro.